Luns 15 de febreiro estamos ao ladiño da Lameiriña e hoxe toca merengue. Vamos! Non me acompañades? Estamos aquí con Josefa e con Álex da Asociación Amigos dos Rapaces. Bueno, Josefa, a ver, a tradición do merengue de onde ven na vosa asociación? Como empezou a asociación? Imos empezar por aí. Pois empezou por uns pais que tiñamos críos pequenos daquela, entonces para entretenelos dixeron vamos a salir no carnaval e vamos a facer unha festa infantil, e que é festa infantil da Lameiriña. E xuntámonos todos e fixemos unha asociación. Estuvemos moitos anos, os chiquillos creceron. Como se chamaba a primeira asociación? Os pitufeiros. E os chiquillos creceron, colleron novios e novias e non quixeron ir á asociación. Entonces foise perdendo. E despois foi cando nos volvemos a xuntar outros pais e fixemos... O sea, que dedicadeslle un montón de horas. Moito tempo. Facedes algunha outra cousa na asociación? Sí, facemos excursións cos chiquillos. Desde sempre foi este tipo de pastel que vemos aquí agora mesmo ou empezou sendo outra cousa? Era bizcocho con merengue. Pero claro, pero daba moitísimo traballo e máis pesaba moitísimo. Contanos un poquinho do día propiamente, o día da festa do merengue, cando empezades a preparar todo? Pois nós empezamos o luns propio do día 15 ás 8:30 da mañán, empezamos xa a montar a mesa, solemosla montar aquí se chove ou na calle. Unha mesa xigante. Unha mesa debe ter 7,5 metros de largo. Porque falamos de cantos... 2.500 merengues, depende máis ou menos o ano. Facemos a procesión ca mesa, cada ano procuramos facer un recorrido distinto para que non digan, oye, sempre vades polo mesmo sitio, non? É unha cousiña, cantas familias estades na asociación? Ahora estamos, se non me equivoco, 24 familias. Despois, os que levan a mesa son os que reparten. Pero, bueno, despois hai outros membros da asociación que están ali, pois, atendendo os músicos, atendendo os rapaces, que non pase nada raro, un pouco de vigilancia tamén. E ti normalmente repartes algún merengazo por aí? Por norma general, sí. Pois para min que hoxe va a ser tío que leve un. E Rafa non vai quedar atrás, o que non, Josefa? Ven pa cá, Rafa, ven pa cá. Acabamos con merengue, venga, falamos, así bailamos un poquinho o qué? Vamos, venga.